arte tamén para achegarse a natureza e a relación desta co home. Entramos en a paisaxe contra a parede de obras de Cristian Villamide que podemos visitar ato 31 de xullo no Museo Provincial de Lugo. Pintura, escultura, vídeo e instalacións conforman esta mostra. Mirade. Son imaxes de a paisaxe contra a parede, como vos dixía, está no Museo Provincial de Lugo e Cristian Villamide acompaña nos hoxe para guiarnos por esta mostra. Cristian, benvido. Mm, boas tardes. Estábamos dicindo xusto antes de emitir este vídeo que mm. os artistas sodes cada vez máis multidisciplinares. E dixías, a ver, non é pensado, é que é un pouco pidecho, non? O sí, eu, a mín son ferramentas máis, o mismo traballo con carboncillo, que traballo con, con a radial, que traballo con a multimedia. Depende a veces da idea, como cando queres desarrollar, pois prestase máis uns materiais ou unhas formas de traballar que outras. Non? De feito, nesta mostra que está agora no Museo Provincial de Lugo, me dixías que presentara ademais Santiago Olmo, o director do CEGAC, sí. eh, hai eh, pezas de todo tipo, hai pezas que son escultura, sí. pezas que son instalación, pezas que levan máis pintura, máis debuxo incluso. Sí, pero non só iso, sino que hai pezas, en pezas que son en vídeo, pezas que son en madeira, e pezas que son en, en mármore, non? E, eh, bueno, en estas en mármol, hai uns traballos que son uns paisaxes horizontais que, según eh, Santiago Golmo, son un punto de inflexión desa de exposición, non? E é un traballo meu máis conceptual. O da mármol. Estamos vendo sí. tamén traballos de madeira. Eu creo que toda a mostra en si mesma é conceptual, non, Cristian? Sí, esta é unha obra que levaba tempo para querer facela e ao final implicouse unha asociación que é as nais de xente capacitada que votaron unha mau a hora de pelar os árboles, transformálos un pouco, non? Nas túas obras un pouco xogas que Bueno, natureza é obvio, pero eh, ten moito de crítica, eh, moito de poética, ao mesmo tempo é eh? como se si, eh, un falara da natureza, observar a natureza e a intervención que o home fai sobre ela. Nesta peza, por exemplo, hai partes que, a, que sí. está a rama natural, eh, case. A crítica e a ironía eh, vese moito da miña obra, non? De feito, o título, A paisaxe contra a parede, é un pouco eso, non? Como, como a veces a paisaxe a maltratamos e, a utilizamos casi como se si fora o noso enemigo a batir, non? E, de feito, a palabra é un pouco así o paisaxe posto contra o paredón, non? Un pouco o maltrato que lle aplicamos. Literalmente en algúns casos, sí, porque sí, esas sí, pezas sí. expandense pola sala, chegan sí, ás paredes sí. e a natureza aparece a veces pois pues, no, no nun plano que non lle corresponde oito sí, veces, sí, ¿no? Sí, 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 sí. moitas como como paisaxes cautivos, incluso en unha posición contra natura que é horizontal, é suspendida un pouco pola técnica, pola evolución da sociedade. Estamos vendo un vídeo tamén decía antes que na mostra tamén hai un vídeo. Sí. En este vídeo tigo que nos propós, creo, é eh, que nos fixemos no que vemos pero no tamén no que non vemos. Sí, exacto, porque na natureza sí. hai cousas que xa estamos acostumbrados, sí. pero non son naturais. Si, este no curioso porque é un país, <laughs> eh, un vídeo que se chama Utopía con intruso, ¿no? E a veces veo a xente o vídeo e eh, pregunta onde está o intruso. O intruso é eh, que pasa como da vida misma, Está en todo, está nese país tan bonito, pois pues está a mesma contaminación da auga, eh da propia e do feísmo urbanístico que a veces aquí en Galicia campa aso anchas ¿no? notase tamén o contacto con a natureza. Desde logo, en ese vídeo, que debeu ser un día moi frío, sí, eh? porque a, a... Baixo a auga fumegaba. Mm, sí, sí, a 4 baixo cero estábamos. Falábamos tamén da pedra, a pedra que utilizas, sí. neste caso o granito, mm. que vai como superposto, pero se miras de fronte o que ves é unha paisaxe. Sí, sí, sí. sí. Eh, eh, as pezas das que máis gustaban a, a Santiago Olmo, Eh, ten que ver incluso cos últimos traballos meus, non? E ten unha... Cando bueno, falas dos paisaxes normalmente sí. a xente, pois sempre se dice que o paisaxe o que está lá ao longe, ou que é idílico, que a gusta por unha cosa moi determinada. Pero o paisaxe real é todo, é, os políticos industriales, as organizaciones maltrazadas, o paisaxe real é todo o, o que habitamos, non? É todo. O importante eso... tamén é botarse poética a isto, sí, non? Porque sí, sí. nas túas obras está a crítica, sí. pero está tamén a poética. Sí, eh a miña obra a veces funciona case como poesía visual. De feito, estamos grabando, eh, podíamos dicir, un poema visual desde tres puntos. ¿no? Por un lado vai estar unha peza miña, por outro lado vai estar a un música... Un pasamanos, que me dixe, che, un, sí, eh, como un pasamanos pendurado. Sí, que se, de ver. Por outro lado vai estar a música de Abraham Cupeiro, e eh, por outro un texto poético que fixo poeta... Esta peza que estamos Exactamente, viendo. que fixo o poeta Miguel Ángel eh, Curiel. De onde sai ese pasamanos? Eso regalou un amigo tuvieron no tempo sempre me gustou, eh, porque digamos que este, esta obra é como unha crítica a veces a, a estupidez humana non como pasa ao venco de loya que ao final a xente vai non vai disfrutado paisá sin linda da soledad. Vai a facerse un selfie para colálo das redes sociales non uh -huh. eh, E al final o problema non é ese o problema é que luego empeza a degradación. a xente xa pide que se emplaquete o suelo, outros pide que se faga un muro do aquaantilado porque pois se que era un pequeno, outro tipo xa montou un chiringuito e ao final sin darnos conta incluso solo con ir conscientemente, somos eh, partícipes de esa gradación, ¿no? de, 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 de como se vai transformando todo o entorno. Eh, está o concepto, está tamén a plástica, porque eu intuyo que un artista, cando fai unha exposición, eh, pensa no concepto, pensa no que quere contar, sí. pero pensa tamén no que se pode ver se si un non profundiza tanto, porque ás veces pasa que o espectador non pode profundizar claro, tanto. Claro, a ver, eh, a ver, temos que partir de que o arte, como cualquier outra cousa, necesita un esforzo, non? Eu se quero aprender inglés, tendré que esforzarme en, en aprender inglés, non? Entón, eu sei consciente de que a veces todo o mensaje non pode chegar, porque a miña obra é moi reflexiva, moi poética, a veces moi filosófica, non? Pero eu tamén busco que máis casi máis digamos que te impacte moi visualmente, eh, fago un arte que sea máis de reflexionar, de pensar, non? creo que eso también puede ayudar a comprenderla. Estabas hablando antes de estas piezas de mármore ¿en las que trabajas que grafito? Eh... Sí, bueno, estas de mármol, eh, uso muchas vetas del propio mármol porque me interesa, porque o mármol es como si fuera como si nuestro un planeta una gran piedra, y las manchas sutileces eh, son como ecosistemas, que son muy frágiles, ¿no? muy sutiles. Entonces ahí aplico eh, mucho La verdad o... que es un contraste grafito, interesante. lápices grasos... Eh... Bueno... Eh... carboncillo. é o sea, unha técnica un pouco mezclada, ¿no? Para crear especie de esas naturalezas eh que son como moi sutiles, moi etéreas. Si, sí, dicio que un contraste interesante esa forma etérea mm. sí. eh nunha, mm. nun soporte que ao final é mm. duro, é eh, pedra, ¿no? Si, sí, porque en esas obras concretamente que se chama El Volaris fala un pouco tamén da pérdida que hai eh do entorno e a veces a o, a distancia que se abre entre nós e o entorno, que a veces parece que estamos que estamos, pero estamos aislados, non? A veces a esa soledade do ser humano imita ese paisaxe artificial, o artificioso que a veces creamos, non? Falando do entorno, esta peza tamén está eh está sí. no exterior. Hm. Mm. é unha peza que se chama Ilustración Tratado 1. Eh, e bueno, esta peza están facendo un Thailand tamén, durante 24 horas, que é a imaxe da escultura e todo o que ocorre en ese transcurso desse claustro, non? do museo. E que estás traballando agora, Cristian? Porque nos quedan apenas segundos e quero que me pues, contes. Digamos que estás traballando dunha obra que se vai presentar muy, dentro de pouco do Pazo de Sabadelle, que se chama Lupanar, eh, que trata un pouco sobre como transformamos os entornos, que a veces damos a culpa aos movimentos aos políticos, pero que todos somos conscientes, en maior ou menor medida, todos, porque o ser humano por natureza é depredador, non? Conscientes e culpables. Sí, e culpables. <laughs> Cristian, un placer, gracias por vir. Gracias por a vosotres. E por permitirnos achegarnos as túas paisaxes que tamén son as nosas.